este símbolo que é unha M, como podedes ver, que trata de ser mayúscula ou minúscula, partindo de varias formas. Unha das máis representativas en Pontevedra son as pontes, que se repiten entre a arquitectura, incluso na Uribaría. O meu reto era conseguir crear esa imaxe que fose que a cidade de Pontevedra é un museo. Coller un elemento dos máis significativos que hai, non? Do depósito de Caldas, non? O peito do depósito de Caldas é sacalo afora como imaxe, o sea, sacar fora un museo afora. A mí esa idea foi o que máis me convenceu. Certamente somos herdeiros de mentes privilexiadas que creeron que había que apostar pola cultura e polos contenedores de cultura, de historia e de patrimonio. E nós tamén temos que aportar o noso grao de arena, intentando modernizalo, adaptalo aos novos tempos. O salto é, sen dúbida, grande, pero o resultado final nos deixa moi satisfeitos pola súa presenza visual, pola súa versatilidade, pola súa convivencia con outros elementos de comunicación institucional e pola aplicabilidade sobre diferentes soportes e elementos de comunicación. E queremos que o museo sea un activo importante que xa o é para a cidade, pero aínda máis, non?